Benvidos e benvidas a esta terceira edición de Onda ODS O Futuro é Teu, o primeiro concurso radiofónico interinstituto sobre os obxectivos de desenvolvemento sostible en Europa. Nun día especial porque se escoitaste os programas anteriores sabedes que hoxe é a gran final da fase galega do concurso no que se van enfrontar os institutos vencedores dos concursos anteriores nunha serie de probas sobre obxectivos de desenvolvemento sostible. Porque no concurso O Futuro é Teu falamos dos 17 obxectivos establecidos fai 10 anos por 190 países da ONU para construir un mundo mellor, máis xusto e sostible. Xa sabemos que a estas alturas coñecedes perfectamente como é o concurso, pero non está de máis que, antes de empezar con estas probas, expliquemos novamente como funciona a competición. Nos programas anteriores da fase territorial, o Instituto de FENE e o Instituto Antón Losada da Estrada resultaron gañadores de cada unha das súas semifinais e hoxe enfrontaránse nesta territorial galega. Imos coñecer estes equipos que forman parte desta final que se decidirá co equipo galego que gañará hoxe, que se vai enfrontar cos respectivos gañadores de Andalucía, Cataluña e Madrid. Saudamos os que temos no Instituto Plurilingüe Antón Losada da Estrada. Que tal? Como estamos? Como estamos por aí, alumnado? Segundo teño apuntado, de terceiro de eso, temos a Xián, a Marcela e a Sara. Están con nos aí, non? Sí, Todo ben? Sí. Ilusionados. Pablo, como os ves preparados para esta final? Velos aí preparados ou non? Como os ves? Sí, están preparadísimos para esta final, foron de menos a máis e agora xa teñen un pouco de nervios porque é a final, pero están moi mentalizados. Así me gusta esa ilusión. E en FENE, acompañando o IES de FENE, temos a Ana. Ana, como ves o alumnado de FENE? Como está preparado? Están motivadísimos, xa demostraron na primeira das participacións pois que se curraron este concurso e, bueno, teñen moitas ganas. Hai nervios, que eu vexo que aquí... Normal. Hai nervios. E incluso é bo que os haxa porque eso crea unha certa alerta. Creo que ninguén se relaxe. As cousas, a verdade, que nosotros semifinais estiveron bastante reñidas, que houve unhas tensións de empates, case empates, que decidirse ao final, que a verdade que fixeron que a mes incluso foron moito máis atractivos os concursos. Pois, bueno, vamos máis a obra. Estamos preparados e preparadas na estrada en FENE. Estades listos e listas? Sí. Pois vamos alá. Vamos ca primeira proba. O tempo nas túas mans. As regras son sinxelas. Seguro que as lembrades, que estedes moi presentes. Pero imos lembralas, por si acaso. Cada equipo terá 90 segundos para responder o maior número de preguntas sobre os obxectivos de desenvolvemento sostible. Cada resposta correcta suma 20 puntos. Se non a sabedes, podedes dicir paso para pasar coa seguinte. E podedes consultar entre vós, pero só un de equipo poderá contestar. Imos primeiro facer un pequeno sorteo para decidir quen é o que decide primeiramente se collemos o sobre A ou o sobre B. E vamos a repetir un pouco a mecánica que fixemos nos anteriores fases, que se é pois, un número que apunto así ao azar, un número de 1 ao 5, vou apuntar así nun folio que teño aquí, unha chuletilla, e vamos preguntar. Por exemplo, vamos a ver, o IES Antón Losada, que número decides? De 1 ao 5? Decidime un número de 1 ao 5. O 5. O 5. E en FENE decides? O 1. O 1. Pois non é ningún deses. A ver, vamos a polo outro. Antón Losada, venga, vamos alá. O 4. O 4. E en O FENE? 2. Que non é ningún. Non me podo creer. Isto sí que é fantástico. Pois creo que salomódicamente vai tocar ao instituto porque é o número que queda, o número 3. Que é o que queda? Facemos de novo sorteo ou empezamos co esta? Como vedes, Fene? Se queren ir eles diante, a min dame igual. Apetecemos ir diante, Instituto da Estrada. Pois imos alá. A verdade é que si, isto se o chegamos a ensaiar non sae nin de broma. Era o número 3, para que se vese en pantalla, era o 3 o que eu tiña apuntado. Ben, imos alá. Entón, que voceiro decidimos para esta primeira proba? O tempo nas túas mans. Xian, volvemos contigo, cambiamos de... Efectivamente, comigo. Pois moi ben, Xian, que escollemos? Opción A ou opción B? A B. Opción B. Moi ben. Imos co opción B.
Preparados? Lembrade, temos 90 segundos para responder o maior número de preguntas posibles. Se perdedes moito tempo pensando nunha, lembrade que pasa o tempo, podedes, se non estades seguros, ir ao pasa ODS. Preparados? Cal é o número do ODS que pretende empoderar a todas as mulleres e nenas? O 5. Correcto. Que é a eutrofización costeira? Paso. Completa a frase. 80% de todas as especies terrestres de animais, plantas e insectos viven en... Paso. Cantos países carecen de leis que protexan as mulleres da violencia doméstica? 39, 49 ou 59? 39. Non, 49. Que país é o maior emisores de gases de efecto invernadoiro do mundo? Estados Unidos. Non, China. Que porcentaxe aproximadamente da poboación mundial non ten electricidade na súa casa? 30. Non, o 10%. Comprar a granel e reutilizar as bolsas das compras axuda a conseguir un ODS. Cal deles? O 14. Non, o ODS 12, produción e consumo responsable. En que década do século pasado descubríronse os antibióticos que hoxe coñecemos? Nos anos 20, nos 30 ou nos anos 50? 30. Non, nos anos 50. A desigualdade de ingresos está en aumento. Con que porcentaxe da riqueza mundial se queda o 10% máis rico da poboación? Co 20, agora sí rematou o tempo. Isto, o minuto 30 segundos descontados os 90 segundos do total. Isto xa foi unha prova para todos, para mí aguantar do teléfono, para mirar o tal. Bueno, non foi prova. É a primeira, é o inicio. Isto é como remata, non como comeza. Ainda non vamos a dar as puntuacións. Imos agora co Instituto de Fene, que teño por aquí preto. Vamos a facer dunha maneira o sobre 2. E ele temos o cronómetro aquí. Vamos a poñer tamén en pantalla para que poidan ver na estrada, para que vexan que aquí, como vamos así, así, a ver, estamos ben así? Moi ben. Vamos a arrancar, preparados? Sí. Empezamos. Nomea os dous continentes onde se atopa o 80% da poboación en condición de extrema pobreza. África e Asia. Correcto. Cal é o objetivo principal do ODS 14? Protexer a vida... ¿Qué? Protexer a vida submarina. Sí, tamén, correcto. Calcúlase que en 2022 había 192 millóns de desempregados. Isto refírese só a Asia ou en todo o mundo? Só Asia. Non, en todo o mundo. En 2022, cal era a proporción de nenos e nenas entre os máis de 30 millóns de refuxiados no mundo? O 50%. Non, o 40%. Cando vas en bicicleta, a pé ou en transporte público para reducir as emisións de carbono, que ODS estás contribuindo a conseguir? O 13. Non, o ODS 7, enerxía asequible non contaminante. Nomea cando menos un problema de discriminación existente nos países ricos. A brecha salarial. Non, non é ningún destes. Despois os podo dicir para non pasar tempo. O cambio climático afectará a todos os continentes de alguna forma ou só a algúns continentes? A todos os continentes. Correcto. A nivel mundial, a cantidade de nenos que non asisten á escola diminuiu ou aumentou nos últimos 10 anos? Aumentou. Non, diminuiu. O rol económico das cidades é significativo. Que porcentaxe da riqueza global xeran aproximadamente? 80-60%. 80%. Tempo. Teño unha dúbida. Esta última non la das por boa ou mala? Dou por boa, Vale, decir 80%. Que si estou buscando é a opción que che daba as respostas correctas, por exemplo, cando era a pregunta nomea cando menos un problema de discriminación existente nos países ricos, as opcións eran o racismo, a homofobia, a transfobia, a intolerancia relixiosa ou a inequidade de xénero. Sí. Vale, pois non a daremos por correcta. E, dito isto, quitamos os sobres e imos facer un reconto de como rematou esta primeira proba. Temos o equipo 1, que foi o primeiro a participar, o equipo da Estrada, unha resposta correcta, un total de 20 puntos. O equipo 2, o equipo do IES de Fene, 3 respostas correctas, polo tanto, 60 puntos.
Temos 60 puntos Fene, 20 puntos a Estrada. E imos pasar á segunda proba do concurso desta final Onda ODS o futuro é teu. Imos coa segunda proba, suma polo planeta. Ben, nesta proba, cada equipo terá que responder a 5 preguntas. Esta vez teredes 4 opcións que ides ver en pantalla. 4 opcións de resposta e un máximo de 5 segundos para responder cada pregunta. Pero, atención, porque xa sabedes que nesta proba, se fallades, o equipo contrario terá rebote, é dicir, terá oportunidade de responder por vos e levar 10 puntos por pregunta. Primeiro faremos as 5 preguntas a un equipo e despois as outras 5 a outro equipo. Tedes que estar atentos e atentas, aquí en cada turno, en cada quenda, estades os 2 equipos participando. Se acertade na pregunta, pasamos a seguinte. Se fallades, rebote. E volvemos con vos despois. Resumindo, 20 puntos. 20 puntos por cada resposta acertada cando estás en turno e 10 puntos se estás en rebote. Témolo claro? En Fene na Estrada? Está claro como é o mecanismo de participación. Ben, agora toca o turno empezar ao Instituto de Fene a ver que sobre escolledes sobre A ou sobre B. Opción B. Opción B. Opción B. Collo ben. Opción B. Sí. Por lo tanto, temos presentado xa a opción B e imos ir coa primeira pregunta. Lembrade, 5 segundos para respostar unha vez eu acabe de ler as opcións, para que sabedes que non é pregunta. Unha vez eu acabe de ler as opcións. Imos alá. Vamos coa pregunta número 1. Empezamos. Que aspecto promove o ODS 9? O desenvolvemento de infraestructuras sostibles, B, a reducción do comercio internacional, C, a eliminación da tecnoloxía na industria ou D, o investimento en tecnoloxía. Tempo. A. Correcto. Imos coa segunda pregunta. Que medida pode reducir o traballo infantil? A, políticas para aumentar o salario infantil, diminuir as horas laborais para infantes, C, reducción de salarios e D, acceso á educación de calidade. Tempo. D. D de dedo? Sí. D de dedo, correcto. Pregunta número 3. Que sector consome máis enerxía globalmente? A, o transporte. B, a agricultura. C, a industria. D, textil. Tempo. C. Correcto, a industria. Cuarta pregunta. Que sector consome... ¿Qué organismo promove políticas enerxéticas sostibles? Opción A, a Axencia Internacional da Enerxía, a B, a FAO, C, OMS ou D, a Unión Europea. Tempo. Correcto, a Axencia Internacional de Enerxía. E quinta e última pregunta. Que impacto ten a deforestación na disponibilidade de auga? A, axuda a que haxa máis recursos hídricos dispoñibles. B, reduce a capacidade dos ecosistemas para reter a auga. C, non ten relación coa disponibilidade da auga. E D, mellora a calidade da auga. O C. Rebote. A B. Opción? B de Barcelona. B de Barcelona, correcto. B de Barcelona reduce a capacidade dos ecosistemas para reter a auga. E así rematamos o turno do Instituto de Fene. Imos agora co Instituto de Estrada. Abrímolo sobre A. Tachán, tachán, aquí está o sobre A. Tachán, tachán. Lembrade, se gañamos e acertamos 20 puntos, se erramos hai rebote que pode conseguir 10 puntos. Tedes que responder, sí ou sí, unha destas opcións. Listos? Vamos alá coa primeira pregunta. Adiante. Cal é a principal preocupación do ODS 12? O aumento da poboación e escaseza de recursos, B, a diminución da poboación mundial, C, a abundancia ilimitada de recursos naturais ou D, o acceso á educación. Tempo. La A. Correcto. A, o aumento da poboación e escaseza de recursos. Imos co B. Que medida pode axudar a reducir o consumo enerxético nas cidades? A, ter máis zonas verdes. B, construción de edificios eficientes enerxéticamente. C, incremento do uso de combustibles fósiles. D, eliminación das enerxías renovables. Tempo. B de Barcelona. B de Barcelona, correcto. Terceira pregunta. Que beneficio teñen as cidades ben planificadas? A, contribúen a mellorar o transporte privado. B, aumentan a segregación social. C, reducen a eficiencia do transporte. D, melloran a calidade de vida e a sustentabilidade. Tempo.
D de Dinamarca. D de Dinamarca, correcto. Imos coa cuarta pregunta. Que papel teñen as políticas sociais na reducción de desigualdades? A. Garanten dereitos e oportunidades. B. Diminúen a exclusión social. C. Diminúen a pobreza. Ou D. Todas son correctas. Tempo. D de Dinamarca, todas son correctas. Todas son correctas, efectivamente. Imos coa última pregunta. Que medida pode mellorar a sustentabilidade industrial? A. Utilizar materiais reciclables na produción. B. Aumentar a dependencia de recursos non renovables. C. Reducir os investimentos en tecnoloxía limpa. Ou D. Investir en combustibles fósiles. Tempo. Letra A. Utilizar materiais reciclables. Correcto. Rematada así esta fase para o Instituto da Estrada, rematamos o tempo de suma polo planeta e é tempo de facer agora un reconto. Chegamos ao Ecuador. Como estamos pola estrada? Como vai a cousa por aí? Como vos Con ilusión, con ilusión. Con ilusión. Ben. Iso é importante. Fene, como estamos? Como estamos aquí? Tamén, con ilusión, Claro que sí, confiados. claro que sí, con ilusión. Eso é o máis importante. Vamos a facer este reconto. Equipo da Estrada, equipo 1, 5 respostas correctas, máis un rebote collido, total 110 puntos. Puntuación, cos anteriores que tiña estades en 130 puntos. Respostas correctas do equipo 2 da Estrada, de Fene, son 4 respostas correctas. Sumo 80 puntos, ten un total de 140. Estamos Fene 140, a Estrada 130. Creo que máis bonito non podía estar este concurso. Estades demostrando que os dous centros, os dous equipos, estades perfectísimamente preparados para este concurso. E rapidamente pasamos ao seguinte. Como vamos? Preparados? Este é a probadura. Pasa ODS. Temos claro como funciona. De todas formas, vamos a lembrar, vale, cal é a mecánica do Pasa ODS. Na mecánica do Pasa ODS, fagamos ese repaso. Os dous equipos teredes que responder preguntas relacionadas con todos os obxectivos de desenvolvemento sostible. É dicir, faremosvos 17 preguntas para cada equipo, un por cada un dos ODS. E iremos por orde, do 1 ao 17, non iremos salteando, do 1 ao 17. Ollo, cada resposta acertada suma 20 puntos. Cada resposta incorrecta resta 5. Tamén tedes a opción de pasar. Nese caso, nin sumaría nin restaría. Ademais, teredes a posibilidade dun extra. Se acertades as 17 preguntas, se son 17 respostas correctas, teredes unha bonificación de 50 puntos ao final. Un apuntamento importante. Hai preguntas que só teñen unha resposta correcta, pero hai outras que poden ter varias respostas válidas. Damos por boa que nos deades unha delas. E tamén, outro apuntamento, só se dá unha volta. Rematadas as 17 preguntas, non se volva a repreguntar aquelas das que pasarades. Rematamos aí o concurso. Está todo claro? Sí. Moi ben, pois aproveitamos, revisamos os marcadores. 130 a Estrada, 140 Fene. Imos alá. Agora correspóndelle a Estrada escoller sobre A ou sobre B. Que sobre Xa imos a sabes que Estrada sempre ve. sempre B, a tiro fijo. Funcionou B, claro, isto, si funciona, para que tocarlo? Moi ben. Xian, segue sendo ti o voceiro do grupo? Moi ben, pois veña. Vamos alá. Lembrade, tedes 5 segundos por cada pregunta. Respondedes correctamente. Temos a puntuación, son 20 puntos por cada resposta e 5, si, pasamos. Si non respondemos ben, perdón, sí que podemos pasar para que non se nos desconte puntos. Estamos listos? Veña, pois imos alá. Que se entende como pobreza extrema? Tempo. Ter menos de 2,17 dólares ao día. Pois damos por boa porque realmente a opción era 2,15 dólares por día, pero damos por correcto porque é moi aproximada. Segunda pregunta. A proporción de superficie agrícola na que se practica a agricultura ecolóxica é maior en España ou na media da Unión Europea? Tempo. Maior en España. Correcto. Pregunta número 3. Unha das metas do ODS 3, Saúde e Benestar, é fortalecer a aplicación do convenio marco da Organización Mundial da Saúde para o control para o control de sustancia aditiva.
De que sustancia aditiva estamos falando? Tempo. Tabaco. Correcto. ODS4. En España, que mide o indicador proporción de mozos e adultos con competencias en tecnoloxía das informacións e as comunicacións? Tempo. Paso de ese. Paso dese. Que institucións desenvolven a iniciativa Spotlight, a cal supón o principal esforzo do mundo orientado a por fin a todas as formas da violencia contra as mulleres e nenas? Tempo. Tempo, pasou. Corremos a seguinte pregunta. Pregunta número 6. O 19 de novembro, que día mundial relacionado coa auga e o saneamento se celebra? Tempo. O Día Mundial do Retrete. Exacto. O dese número 7. Que porcentaxe de enerxía eléctrica é xerada por fontes renovables modernas? Tempo. 17,5. Non, case o 30%. Segundo o director xeral da OIT, para lograr unha recuperación sostible cusos beneficios sexan compartidos por todos, que valores se deben situar no centro das políticas e institucións? Tempo. Paso de ese. Vamos coa pregunta número 9. As industrias de tecnoloxía media alta e alta medraron ou diminuíron en 2022? Tempo. Medraron. Exacto, medraron. Pregunta número 10. A pandemia da COVID-19 provocou o aumento ou a reducción da desigualdade entre países? Tempo. O aumento. Correcto. ODS 11. Unha das metas do ODS 11, Cidades e Comunidades Sostibles, para o ano 2030, é proporcionar acceso universal a zonas verdes e espazos públicos. Menciona unha das características que deberían ser estas áreas, que deberían ter estas áreas. Tempo. Sostibles. Non, non é correcto. Poden ser seguras, inclusivas ou accesibles. Imos coa seguinte pregunta. Que resolveu a Asamblea Xeral da ONU en 2022 con respecto á contaminación por plásticos? Tempo. Xerar unha legislación internacional relativa aos plásticos. É unha resposta aproximada porque é un instrumento internacional xurídicamente vinculante sobre a contaminación de plásticos. Vamos a dar por correcta esta resposta. Imos ao seguinte, ODS número 13. Sabedes dicir cal é o principal foro intergubernamental internacional para negociar a resposta mundial ao cambio climático segundo as metas do ODS 13, Acción polo Clima? Paso de ese. Paso dese. Pregunta número 14. Que proporción de poboación de peixes do mundo sofre pesca excesiva? Tempo. 40%. Máis dun terzo. Poderíamos dar, sí, por correcto 40%. Sabedes cantos millóns de hectáreas de bosques están a perderse cada ano? Tempo. 80 millóns. Non, 13 millóns de hectáreas. Para que é crucial o acceso igualitario á xustiza? Tempo. Para acabar cas desigualdades. Non, non é correcto. Imos ca última pregunta. En España, segundo datos de 2021, a proporción dos ingresos totais que proveñen de impostos ambientais é maior ou menor que a media da Unión Europea? Tempo. Menor. Menor, correcto. Rematado o tempo para o PASA ODS, para o IES Plurilingüe Andalosadie, respirad, agora bebe de auga, tomademos un tempo, porque agora é o turno para o IES de FENE. Seguimos con Roque como voceiro, non? Sí. Ben, Roque, estás preparado? Sí. Ben, imos alá. Lembra, temos 5 segundos para ir respondendo cada pregunta. Vamos alá. Empezamos. Se as tendencias actuais continúan, cantas persoas aínda vivirán en pobreza extrema en 2030 no mundo? Tempo. 300 millóns. 575 millóns. Imos coa segunda. Como se define a proporción da superficie agrícola na que se practica unha agricultura ecolóxica? Tempo. Paso de ese. Menciona unha epidemia para que por fin a ela é unha meta para o ano 2030. Tempo. A malaria.
Sí, correcto. Unha delas son a malaria, a sida e a tuberculose, además de enfermedades tropicais desatendidas. Imos coa cuarta pregunta. No mundo, a taxa de finalización do ensino primario e secundario aumenta ou diminúe? Tempo. Aumenta. Correcto, aumenta. En España, con datos de 2020, cal é a porcentaxe de mulleres titulares de explotacións agrícolas respecto ao total de mulleres traballadoras na agricultura? Tempo. Paso de ese. Que porcentaxe das augas residuais domésticas xeradas no mundo se verteron sen ser tratadas de maneira segura nos últimos anos registrados? Paso de ese. Para o ano 2030, o ODS 7, Enerxía Asequible non contaminante, ten como meta aumentar a proporción de que tipo de fontes de enerxía? Tempo. Renovables. Exacto, renovables. Pregunta número 8. Que proporción de mozos e mozas no mundo están desempregados, non cursan estudos, nin reciben formación? Tempo. Podes Tempo. repetir? No, xa pasou a Perdón. pregunta, sinto. Menciona un factor que sexa responsable da reducción do crecemento mundial de manufacturas entre 2021 e 2022 entre os expostos polas Nacións Unidas. Tempo. Paso de ese. Menciona unha acción ou medida para reducir a desigualdade tanto dentro dos países como entre eles. Tempo. Paso de ese. Dentro das metas do ODS 11, Cidades e Comunidades Sostibles, expónse proporcionar apoio aos países menos adiantados para que poidan construir edificios sostibles e resilientes utilizando materiais de que tipo? Tempo. Locais. Correcto. Cantos kilogramos de alimentos refuga como media cada persoa ao ano? Tempo. 120. Correcto. En 2015, onde pactaron os líderes mundiais un acordo polo clima e para frear o quencemento global? Tempo. París. Correcto. ODS 14, a cantas persoas no mundo dá emprego o sector da pesca marítima? Tempo. 350 millóns. Non, 57 millóns de persoas. Bueno, Pregunta número é 15. verdade. Cantas persoas no mundo dependen directamente da agricultura para gañarse a vida? Tempo. 2.600.000. 2.600 millóns. Que came 2.600 millóns, sí. Imos alá. Que importancia teñen as mulleres e os mozos e mozas segundo a nova senda para a paz da ONU? Tempo. Paso de ese. E imos coa última pregunta. Segundo a Conferencia das Nacións Unidas sobre o Comercio e Desenvolvemento, que investimento anual será necesario para alcanzar os ODS propostos en billóns de dólares? Tempo. Paso de ese. Rematamos así as 17 preguntas do equipo de FENE. Bueno, eu creo que é a prova máis dura, non? É a máis dura. Estades todos concordades. Imos facer un pequeno reconto para ver como vai a proba. Pasamos do Ecuador, estamos en fases a de entrar na última proba. Vamos a ver, temos o equipo número 1, o equipo da Estrada. 9 respostas correctas e 4 respostas incorrectas. Polo tanto, sumou 160 puntos. O equipo de FENE, 6 respostas correctas e 3 incorrectas. Polo tanto, 105 puntos. No total, chegamos á proba final. FENE, 245 puntos. A Estrada, 290 puntos. Ben. Cousa pinta ben. Temos aí a última proba. Mitos e verdades. Xogámonos aquí todo na última carta. Non hai nada decidido. Imos empezar agora coa última proba desta gran final que estamos celebrando en Galicia. Imos con mitos e verdades. Xa estamos chegando ao final, Isto xa queda pouquiño. Esta será a vosa última proba. Que vos parece se facemos este pequeno recordatorio de como é a sistemática de mitos e verdades? Faremos vos 10 preguntas por equipo, unha a unha, até completar as 10, para as que teredes que indicar se son verdadeiras ou falsas. Teredes 5 segundos para responder cada unha delas e non cambiaremos de equipo ata que se termine a rolda de preguntas, é dicir, neste caso non vai haber rebotes. Seguro que lembrades como vai a puntuación, pero por se acaso, ímola lembrar. Por cada resposta correcta sumades 20 puntos. As respostas incorrectas restarán
5 puntos. É un dato importante. Nesta proba non hai opción de pasar. Hai que responder. Haberá que contestar a estas preguntas. E lembrade que nesta proba tamén hai unha bonificación especial. Se todas as preguntas son contestadas correctamente, haberá unha bonificación de 30 puntos. Polo tanto, tal como estamos marcadores, non hai nada decidido. Imos con mitos e verdades. E toca escoller sobre o Instituto de Fene. A ver, Roque, opción A ou opción B? Opción B. Opción B. Moi ben. Vale, estamos preparados. Lembrade, tedes que responder a todas as preguntas. Vale? Imos alá. Opción B. Roque, listo? Sí. Preparado. 5 segundos por resposta. Pregunta número 1. Os niveis de pobreza extrema máis alarmantes teñen unha concentración significativa no África subsahariana. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Correcto, verdadeiro. Ningunha das metas que se establecen dentro do ODS 3 ten que ver coa reducción das mortes producidas polos accidentes de tráfico. Verdadeiro ou falso? Falso. Falso. A meta 3.6 do ODS 3 establecía reducir a metade o número de mortes e lesións causadas por accidentes de tráfico no mundo. Imos coa pregunta número 3. A porcentaxe de mulleres investigadoras en ciencia e tecnoloxía no mundo é do 70%. Verdadeiro ou falso? Falso. Falso. O galla, pero non, estímase que esa cifra está no 30%. O efecto invernadoiro é o que se detecta cando as temperaturas soben nas horas centrais do día nas zonas terrestres do planeta. Verdadeiro ou falso? Falso. Falso. O efecto invernadoiro é un fenómeno natural que axuda a manter o nivel medio de temperatura na superficie do planeta. Os manglares son un ecosistema que ten moita influencia no desenvolvemento climático do planeta porque son un medio excelente para almacenar carbono. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Verdadeiro. Coa pregunta número 6. Garantir o acceso á xustiza para aqueles que poidan pagala é unha das metas establecidas para o cumprimento do ODS 16. Verdadeiro ou falso? Falso. Falso. Establecese garantir a igualdade de acceso á xustiza para todos. Pregunta número 7. Unha das metas para alcanzar o ODS 17 establece velar porque os países desenvolvidos cumpran o compromiso de destinar o 0,7% do ingreso nacional bruto á asistencia oficial para o desenvolvemento dos países en desenvolvemento. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Correcto. Os fenómenos meteorolóxicos extremos son cada vez máis frecuentes e intensos, afectando a todas as rexións da Terra. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Verdadeiro. A elevación das temperaturas nas horas centrais do día nalgúnas zonas terrestres do planeta é o que se denomina efecto invernadoiro. Verdadeiro ou falso? Falso. Falso. O efecto invernadoiro é un fenómeno natural que axuda a manter o nivel de temperatura na superficie do planeta. E rematamos, 10ª e última pregunta. O cambio cara un turismo sostible que cree postos de traballo e promova a cultura e os produtos locais é unha das metas establecidas no ODS 8. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Verdadeiro. Resposta correcta de Roque. Moi ben, pois rematadas as preguntas do Instituto de Fene, pasamos agora ao Instituto, o Ex Plurilingüe Antón Losada Diéguez da Estrada. Estamos? Estamos listos? Imos co sobre A. Es que xógase todo, temos moita emoción, son as últimas preguntas. Vamos alá, veña, ánimo, moito ánimo que este está indo moi ben, está indo moi ben. Seguimos con Xean de portavoz, non? Sí. Sí, ben. Xean, imos coa pregunta número 1. De media, as mulleres gañan un 2% menos que os homes no mercado laboral mundial. Verdadeiro ou falso? Falso. Falso. A media está nun 23%. Unha agricultura responsable co uso e xestión da auga é importante porque a agricultura representa o 70% da extracción mundial de auga. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Correcto. Garantir o acceso universal a servizos enerxéticos alcanzables, fiables e modernos é a primeira e máis importante das metas propostas para alcanzar o ODS 7. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Verdadeiro. Son moi escasos os traballadores que están en postos de traballo informais e sen proteccións sociais básicas. Verdadeiro ou falso? Tempo.
Falso. Falso. Hai máis de 2.000 millóns de traballadores e traballadoras no mundo en traballos deste tipo. Imos alá coa pregunta número 5. O consumo de enerxía segue sendo a principal causa do cambio climático, xa que representa ao redor do 60% das emisións mundiais de gases de efecto invernadoiro. Verdadeiro ou falso? Tempo. Tempo. Verdadero. Non, pasou o tempo. E era verdadeiro. Efectivamente, era verdadeiro. Imos coa sexta pregunta. A investigación e desenvolvemento preséntase como un elemento imprescindible para alcanzar o ODS 9. Por iso, instase ao sector público a aumentar o investimento en I+D. As empresas privadas non deben implicarse neste obxectivo. Verdadeiro ou falso? Tempo. Falso. Falso. As empresas privadas tamén deben implicarse neste obxectivo. A poboación xitana en España é só o 1,57% da poboación, pero é a que refire as máis elevadas tasas de discriminación no acceso á vivenda, o 31%. É verdadeiro ou falso? Tempo. Verdadero. Verdadeiro. Imos coa oitava pregunta. Actualmente, o 85% dos habitantes de barrios marxinais concéntranse en Europa. Verdadeiro ou falso? Tempo. Falso. Falso. Concéntranse en Asia e África subsahariana. Novena pregunta. A xeneralización do uso das 3 Rs, reducción, reciclaxe e reutilización, son o centro dunha das metas propostas para reducir considerablemente a xeración de refugallos. Verdadeiro ou falso? Verdadero. Verdadeiro. E décima e última pregunta. Os océanos absorben as emisións de CO2 xeradas pola actividade humana. Con todo, non teñen incidencia na absorción do exceso de calor causada polo cambio climático. Verdadeiro ou falso? Tempo. Falso. Falso. Absorben o 90% do exceso de calor. Rematado. Oh, mi madriña querida, que estou vendo o marcador final máis reñido imposible. Imos facer o reconto destas probas. Do Instituto A Estrada, o equipo de OIES plurilingüe Antón Lozada Dieguez de Estrada, 9 respostas correctas, unha pasouse o vosso tempo, polo tanto non é incorrecta, total 180 puntos, sumades un total de 470. E o Instituto de Fene, con 10 respostas correctas, polo tanto, ten o bonus de 30 puntos máis, sumou 230 puntos nesta proba, polo tanto, ten 475 puntos. Polo tanto, o IES de Fene é gañador por 5 escasos puntos de diferencia. 475 a 470. Eu creo que máis bonito non puide estar o concurso, máis reñido e a vez máis injusto porque un non vai a pasar a final. Por lo tanto, a verdade é que demostrastes os dous equipos un grandísimo nivel, un enorme nivel de coñecemento dos obxectivos dos de desenvolvemento sostible, dos 17 obxectivos. De verdade, Xian, Marcela, Sara, Roque, que teña aquí a Martina e máis Eduardo, parabéns aos 6 por participar, parabéns pola vosa preparación para este concurso. É unha mágoa, chegou xa o momento decisivo, temos a este gañador deste primeiro concurso, o Futuro é teu, ODS, impulsado por emisoras municipais galegas, a EMA, a emisoras andaluzas, a REMAS, Rede de Emisoras comunitarias a nivel estatal e a Radio Televisión Cardedeu en Cataluña. Desde Estrada, Pablo, con moitísimas grazas por traernos este equipazo e atender a este equipo do IES Plurilingüe Antón Lozada Dieguez, a que lle brindamos con un aplauso aquí desde Xente de Fene. Ana, parabéns ao equipo de Fene, que foi o gañador. 475 a 470. Qué reñido. Vaya final de etapa. Foi como unha verdadeira final de etapa. Estas ciclistas de moi emoción ata o final, porque eu iba vendo un pouquiño como iban contando as respostas acertadas e mágoa que por unha soa. Ben, parabéns a todos, de verdade. Moitísimas gracias por participar, moitísimas gracias por estar aquí, por amosarnos que é posible aprender e posible formarse e é posible estar máis ao día
que tedes moito terreno gañado con respecto a moitos dos que non estamos tan ao tempo como a vos. Esperamos que gozarades dunha boa experiencia, dunha moi boa experiencia con este concurso, os que pasades e os que non pasastes de fase. Atoparémonos moi pronto nesa gran final a nivel estatal onde coñeceremos ao vencedor desta primeira edición de O Futuro é Teu. Grazas a todos e a todas por acompañarnos. Unha aperta moi grande. Ata a próxima.